Máis de 2000 anos de historia dan para moito. Por iso, visitar Lugo convértese nunha viaxe ao pasado e require empregar un tempo para descubrir con calma todos os recunchos que esconde esta máxica cidade. Lugo ofrece a maxia das cidades nas que o tempo parece deterse e o visitante pódese entregar ao luxo de pasearse en rumbo polas súas apracibles rúas e descubrir ademais sosegadamente os 1001 lugares que se esconden en cada avenida, rúa ou esquina. A cidade lucense pode presumir de ser a única que conta cunha muralla romana de 2266 metros de circunferencia que conserva íntegro o seu perímetro. Esta muralla, que é dende o ano 2000 Patrimonio da Humanidade, é a peza estrela dun rico patrimonio histórico e artístico que conserva dende fai 2000 anos a cidade de Lugo. Histórica, monumental, gastronómica, bela, o viaxeiro atopa en Lugo unha cidade cun encanto especial pola beleza da súa muralla, do seu casco histórico e do paso do río Miño. En Lugo é precisamente onde atopamos a don Miguel Álvarez, sacerdote, ecónomo e profesor do Seminario Menor desta cidade, tarefas que desempeña ao longo do día e coas que está, a pesar do traballo que supoñen, encantado. Deus chama a cada persoa que ven a este mundo. El ten un plan, un proxecto de amor sobre cada un de nós. A vocación é un don, pero tamén é a resposta a ese don. Esa resposta de cada un dos que foron chamados por Deus, predestinados. Ás veces estas vocacións brotan na infancia, outras na adolescencia ou na mocidade, incluso na idade madura. A comunidade diocesana debe estar atenta a todas as chamadas para acollelas, discernilas, acompañalas, axudalas a madurar, sostelas coa oración e o interese. A historia vocacional deste sacerdote comezou sendo moi novo. De feito, con só 12 anos, don Miguel experimentou como realmente o Señor lle chamaba, como lle coidaba e como quería guiarlle. A pesar de ser moi novo, xa comezaba a ter consciencia do que Deus quería e do camiño que estaba a poñer diante del. Don Miguel conta na súa historia que o seu tío sacerdote foi fundamental na súa decisión. De feito, foi el quen lle abriu as portas do seminario, quen lle ensinou o maravilloso que era entregarse a Deus e quen lle mostrou, de maneira máis estreita, a vida sacerdotal. Bueno, pois eu penso que a miña vocación, a miña historia vocacional comenzou pois aí aos 12 anos, máis ou menos. Suposto xa todo eso de que son dunha familia cristiana, non? Que se suele dicir e que suele ser verdade no caso da maioría dos curas. Pois empezou cando unha vez un tío cura que teño, Benjamín, pois me trouxo ao seminario pois por o día do monaguillo, para que vise como era o seminario. Entón, a verdade que aquilo me chamou a atención, todo o que ali se vivía, todo o que ali había, pois porque pode ser un neno de 12 ou 13 anos. E despois xa cando chega a idade de 14 anos e ao acabar o que era a EGB e ter que ir a bachillerato, pois o centro escollido foi o seminario, e aí pois empezou dunha forma como xa máis seria toda a miña vida vocacional sacerdotal, por así decirlo. Ainda que é verdad que
que naqueles primeiros anos pois, un ten a fe dun neno ou a vocación dun neno que tampouco non é que sea a máis adecuada, non? Hasta que chega un momento en que pois, unha vez estudiando filosofía en terceiro de BUO dice un jolín, Dios ten que existir, non? Porque non queda máis remedio. Entón xa todo cambia, non? Deixas de ter como unha fe de neno, como unha fe infantil, empezas a ter unha fe máis adulta e descubres que é verdad, Dios existe e que polo tanto pois, as cousas tamén son totalmente distintas e a partir de aí pois, é cando máis ou menos decido pois, este é o meu, o pouco que podo aportar á Iglesia ou á vida do mundo, pois aquí estou para eso. Hombre, claro, de todo nunca o ves, non? Sempre se queda como margen de duda, sobre todo se un vale para eso ou se un ten capacidade para esa misión. Pero xa digo, aí a partir de terceiro de BUO pecou, pois sí que decidín que sí, que era o meu, tamén polo que me dicían os meus formadores, algúns curas cos que eu tiña así máis trato, entón foi o que me animou a dar ese paso ao seminario maior, sí. Cada familia cristiá é unha comunidade de vida e de amor que recibe a misión de custodiar, revelar e comunicar o amor como reflexo vivo e participación real do amor de Deus pola humanidade e do amor de Cristo, Señor, pola Igrexa súa esposa. Don Miguel, que creceu no seo dunha familia profundamente cristiá, agradece a eles en gran parte a súa educación religiosa e o gran amor que sinte por Cristo, xa que eles foron dende o momento do seu nacemento os primeiros que promoveron a fe na vida deste sacerdote. Eu creo que o que se lles pode dicir aos pais é que a fe aporta moito á vida das persoas e se eles se sinten pois así, que a fe lles aporta tamén moito para a súa vida, pois que non teñan medo en que os seus fillos dediquen a súa vida a que outros poidan tamén ter fe, non? A conocer a Deus, a Xesucristo, para que sean moitos os que no mundo pois poidan ter ese sentido da vida e da morte tamén, claro. Chamados por el, seguistes a súa voz e atraestes pola súa mirada amorosa, avanzades cara a un ministerio sacro. Ponde os vosos ollos nel, que pola súa encarnación é o revelador supremo de Deus ao mundo e pola súa resurrección é o cumpridor fiel da súa promesa. Dádelle grazas por esta mostra de predilección que ten con cada un de vós. Estas eran as palabras de Bieito XVI aos seminaristas na Almudena de Madrid a pasada sota e mesota. Para don Miguel, a vida cambiou dende que se ordenou. Para el, agora todo ten máis sentido, todo é mellor, e o máis importante, todo ten un fin. O meu mellor de ser sacerdote é que a vida tenche sentido ao 100%, non? Porque sabes que bueno, co que tes diante, co que estás vendo, non é o definitivo, senón que estamos chamados a algo infinito, que é a vida eterna, a contemplación de Dios cara a cara, o que é absoluto, o que é para sempre, o que non pasa nunca, e iso pois dame moita tranquilidade. Como digo, non me evita que teña problemas, que teña sufrimientos, que algúns días o pase mal, pero esa esperanza na contemplación de Dios, en vivir outra vida infinitamente mellor, eso me dame moita tranquilidade e tamén moita alegría, sobre todo interior, e que a veces non se manifeste así tanto no exterior. Os homes buscan no sacerdote a un amigo, a un confidente no que atopen comprensión e acollida. Esperan atopar nel a un home prudente e ben preparado, capaz de ofrecerlles orientación certeira nas súas loitas e nas noites da súa fe, pero ante todo, desexan que o sacerdote sexa un home de Deus. Don Miguel leva 13 anos como sacerdote. Neste tempo, este home viviu grandes momentos, tanto na súa etapa como formador no Seminario Menor de Lugo, como na de párroco que exerce dende fai poucos meses. Para el o máis importante é vivir preto da xente e axudarlles sempre que o necesiten. Non sabería decir
Eu dos 13 anos que levo de cura, a maior parte paseinos de formador no seminario, e ali a verdade que houve moi bons momentos, pero non sabería así dicir cual deles. Agora estou aquí na parroquia, noutras tareas pastorales, e tamén hai momentos moi agradables todos os días, sobre todo aqueles momentos nos que a mellor unha palabra que dixeche pois lle serviu a alguén e lle deu moito ánimo e tamén moita esperanza, non? Sobre todo pois en temas de funerales que temos moitos. Bueno, pois non é a primeira vez nin a segunda que alguén me ven a dicir, bueno, pois gracias por eso que dixeche porque era o que necesitaba oír nese momento. Entonces cando bueno, pois lle dicen esas cousas, sí que se siente moi contento tamén de poder contribuir a que outras persoas pois teñan esperanza máis alá do que veo os nosos ollos. A fe é a sanela da alma ás realidades sobrenaturais. É o fundamento da vida cristiá, tamén da vida cristiá do sacerdote. Pero nel, ademais, a fe faise aínda máis necesaria. O sacerdote foi chamado a ser profeta do reino de Deus, mestre da fe. Se esta virtude é necesaria para todos, ou é de forma especial para o sacerdote, quen ten a misión de comunicar a fe aos demais co anuncio da palabra. Pois a fe supón, sobre todo, ter esperanza do que che dicía antes, da vida eterna, que a min é o que me move pois todos os días. Cando agora falamos de tantas dificultades, de tanta crisis, de que se isto non vai, que se non funciona, que se acaba todo, que se non sei que non sei quanto, non, o de dicir, non, eu estou collido da mão de alguén que non vai a pasar nunca, que permanece para sempre, que é infinito, iso é o máis grande que podes ter. Saber que tes aí un valor seguro que non pasa nunca. Pois eu diríalles aos xóvenes neste ano da fe pois o que dicía Juan Pablo II, que Dios non nos quita nada, senón que nos dá moito. A fe non nos quita ninguna liberdade, nin ninguna cousa, senón todo o contrario, que nos aporta moito para a nosa vida, e que, polo tanto, non teñan medo a querer en Dios, a deixarse guiar por Él, a seguilo, porque, lejos de quitarnos nada, vai nos aportar moito para a nosa vida. O día a día de Don Miguel non é nada tranquilo. As horas repártense entre o obispado, as clases no seminario menor e o cuidado da parroquia de San Froilán, ubicada no centro da cidade. Cada mañá, o primeiro que fai este sacerdote é achegarse ao obispado lucense, onde desempeña a labor de ecónomo. Alí, coa axuda de Marina, pon todo ao día. Pois aquí neste despacho paso prácticamente todas as mañás de lunes a viernes, ainda que os miércoles suelo coller ese día libre. Bueno, é o despacho da administración do Obispado de Lugo, e aquí sobre todo o que nos dedicamos é a control de facturas, de pagos, e toda a contabilidade da diócesis. Tamén, bueno, está unha parte importante que é todo o tema de gestión de nóminas de personal e do clero. Bueno, tamén se recollen os donativos que chegan, os certificados, bueno, un montón de papel, de documentación que se genera aquí tamén neste despacho. Somos dúas persoas, Marina máis eu, e tamén traballamos moito en colaboración coa Delegación de Patrimonio, que noutras diócesis está unido a Administración e Patrimonio, aquí está separado, pero traballamos moito en colaboración con outro sacerdote que é Miguel Gómez. A veces desde aquí tamén me dedico a mirar o Facebook, mirar os vídeos de parroquias de Galicia, que están moi ben. Entonces, tamén a veces, cando teño un momentiño, dedico a mirar as cousas. Bueno, moitas mañás o que facemos ao empezar, tampouco temos un horario fijo, pero o que se facemos, como eu as últimas horas do día xa non suelo estar aquí da mañá, Marina polas mañás sí que me pon o día de todo o que hai. Ela é o que leva o traballo gordo, hai que dicilo. Desde que está ela, o traballo aquí é moito máis fácil e moito máis levadeiro. Entón, ten todos os números, máis acordarse todo de memoria, ten aí todas as cousas na cabeza, e son moito máis despistado para esas cousas. Vedes que a mesa dela ten moito máis papeles como eu, porque traballa moito máis que traballo eu. É fácil traballar con el, sí. O que traballa ele. Está ahora dicindo que pero non, realmente o traballo duro fai no ele, sí. Non. Tiña uns archivos aquí xa moi feitos, o sea que non... Sí, tiña todo moi ben archivado e moi ben... Sí.
As mañás para don Miguel pasan entre papéis, libros e apuntes. Ao saír do bispado, este sacerdote diríxese cara ao Seminario Menor de Lugo, onde desempeña a súa tarefa como profesor, impartindo clases de relixión e sociais. Foi precisamente nestes longos pasillos onde se forzou a súa vocación, o lugar no que aprendeu a amar máis a Deus e onde veu claro o seu camiño. Pois estamos aquí no Seminario de Lugo e aquí pois veño 3 días a semana polas mañás a dar clase, dou en 2 cursos, en segundo da ESO religión e en terceiro da ESO ciencias sociais. Aínda que recoñece que os comezos non foron fáciles e lle costou algo adaptarse á vida do seminario, don Miguel din tamén, cun gran sonriso, que aquí pasou, sen dúbida, os mellores anos da súa vida. Tanto é así que a día de hoxe a súa vida en gran parte a segue facendo aquí. Perfectamente, acordo perfectamente que pasei moi mal. Pero bueno, despois, bien, como todas as cousas un acostúmbrase, e a verdad que aquí pois, bueno, pasei a maior parte da miña vida e bueno, aprendín a ser persona, a ser cura e que a miña vida pois teña sentido pleno, sí. Dando clases este sacerdote está encantado e vaya se nota. Bien, pasei 2 anos ou 3, xa non me acordo, sin dar clases porque, bueno, non me quedaba tempo, pero este ano, pois, pidín volver, pidinlle aquí a Daniel, o doctor, que se había unhas horas de clase para min, porque me parece que, bueno, pois unha experiencia que me aporta moito, que tamén me exige estar aí con unha certa tensión de prepararme, e, bueno, coa xente nova, pois, tamén sempre se está ben, tamén, bueno, pois, estimulan moito a un para vivir, danlle alegría, que a veces, pois, necesitas, no medio de tanto papel ou de tantas historias da parroquia, pois chegar aquí e encontrarte con un ambiente distinto de alumnos e tamén de profesores, pois axuda bastante. O día de don Miguel segue na parroquia de San Froilán de Lugo, unha labor que realiza dende fai 3 anos e coa que está feliz. Bueno, pois levo 2 anos, empezando ahora o terceiro. Bueno, para min era totalmente novo, sobre todo a parroquia de Ciudad, porque eu había colaborado os fines de semana pois, nos pueblos, nas aldeas con outros sacerdotes, pero de Ciudad sí que é totalmente novo para min. E a verdade que teño que dicir que me colleu algunhas cousas de sorpresa, non? É verdade que non estou só na parroquia, estamos 2 curas, don Gerardo máis eu, ele é quen leva o peso de toda a vida da parroquia, pero, bueno, bien, é unha experiencia nova, como quen dice, non me estou acostumbrando, só van 2 anos, o me encontrase unha dificultad de que na ciudad é moi difícil conocer a xente. Comentaba antes que ao mellor polo nombre só conozco a 30 ou 40 personas, de vista a moitos máis, pero polo nombre só a moi pouquiñas, cando nos pueblos conoces a todo o mundo. A igrexa de San Bartolomé, máis coñecida como a igrexa de San Froilán de Lugo, é un fermoso templo ubicado no centro da cidade lucense, de autor anónimo do Círculo de Arquitectura Compostelán Fray Miguel dos Mártires. Á esquerda do altar maior atopamos a imaxe do titular da parroquia, fundada en 1890, San Froilán, feita en 1943 polo escultor santiagués Manuel Miranda. Bueno, é un santo nacido en Lugo, por eso ten tamén a súa importancia para a nosa cidade e tamén para a nosa diócesis. O que pasa é que tampouco, a verdade é que non é un santo que se lle teña como moita devoción. Aquí seguramente pois move moita máis devoción a Virgen Milagrosa, que temos tamén aquí ao lado, que co mismo San Froilán. De todas formas, pois sí que se celebran as festas, sobre todo as civiles, todo o que é de espectáculo e de diversión por o grande aquí en Lugo, non? Son conocidas as festas de San Froilán en Lugo, sí, moi conocidas. O altar maior está presidido por unha imaxe do Cristo na cruz. A dereita atópase a Milagrosa. Esta é, sen dúbida, unha das imaxes que máis devoción esperta aos fegreses desta parroquia.
Bueno, pois ten que, pegado a esta iglesia, pois está a comunidade das Fillas da Caridad, onde a imagen da Virgen Milagrosa ten moita importancia para elas. Entonces eso fixo que haxa unha tradición moi grande de devoción a esta advocación da Virgen María. E de feito, pois desta iglesia de San Froilán naceu outra iglesia que fundou un cura que estuvo aquí e que dedicou precisamente tamén á Virgen Milagrosa, que é a parroquia da Milagrosa, que é a que está a continuación desta. No lateral esquerdo atopamos as imaxes de San Bartolomé e posiblemente a advocación da Virxe da Saúde. A Eucaristía é o sacramento da plenitude cristiá, no que conversen e culminan todos os demais sacramentos. Bieito XVI di que a Eucaristía é Cristo que se nos entrega, edificándonos continuamente como o seu corpo. Por iso mesmo, sen Eucaristía e sen comuñón, non hai vida cristiá, nin crecemento da mesma. Para os cristiáns, a Eucaristía é o centro vital da vida da comunidade cristiá. Tamén é a fonte da nosa evangelización. Pois o momento da Eucaristía é ese momento do día no que, por menos os sacerdotes, e creo que todos os fieles que veñen á iglesia a diario, pois constitúe un momento central. Estás todo o día como esperando ese momento de celebrar a Eucaristía, que se che falta, pois parece que falta aí ese alimento diario. E que, por outro lado, pois eu tamén digo moitas veces que, así en broma, e medio en serio, que os sacerdotes e moita xente non creemos suficientemente nos sacramentos e tampouco na Eucaristía, porque estamos acostumbrados a que haxa tantas e a tantas horas que non sempre somos capaces de valorar ese momento e ese acontecimiento que é a Eucaristía, de saber que nese momento pois Cristo se fai presente realmente e que tamén nese momento pois é cando máis unidos está este mundo e o outro mundo, non? Entonces pois xa digo, dá pena que a veces polas prisas ou por moitas historias que hai non se poida celebrar como máis dignamente e sabendo tan mellor o que facemos. Só sinto que moitos días sea ao final do día cando celebro a Eucaristía. Algúns días que falta algún dos sacerdotes que ven pola mañá a celebrar a misa, que teño a misa das 10 da mañá, pois un é verdad que empeza o día ou vive a mañá dunha forma distinta. Cando é así ao final do día, pois o que che dicía, ás veces o cansancio do día ou as dificultades pois fan que un xa chegue aquí a este momento como cansado e non vive ese momento como se debera. A oración é parte vital da experiencia de todo cristián. Deus constrúe a nosa fe a través da oración. Cando decidimos falar con Deus, estamos a construir e alimentando a nosa relación con Él. A oración ocupa necesariamente un sitio central na vida do presbítero. O sacerdote debe permanecer fiel a Cristo e fiel á comunidade. Ten necesidade de ser home de oración, un home que vive na intimidade co Señor. Ademais, ten a necesidade de atopar apoio na oración da Igrexa e de cada cristián. Don Miguel dedica boa parte do seu día a día á oración. De feito, nada máis levantarse, os primeiros momentos son sempre para Cristo. Sí, porque é ese momento no que de verdade estás en conexión con Dios, que dedicas ese momento a Él, que o podes escoitar dunha forma distinta. É verdade que está en todos os acontecimientos da vida, que te encontras con Él tamén nas persoas, nas actividades que despois tes ao largo do día, pero ese momento é exclusivo, non estás facendo outra cousa e acordándote de Dios, senón que estás solo para eso, para o mismo Dios. Din os que o coñecen que sempre está disposto a axudar a quen o necesita, que con Él contan para todo e destacan o seu gran corazón. Yo lo conocí al poco de llegar aquí y bueno, dio un aire un poco nuevo y distinto, un poco más moderno a la parroquia. Bueno, pues publicó una página, hizo una página de Facebook, empezó a contactar con la gente, bueno, con la gente más próxima, lo que tenía más a mano, con los niños. Bueno, yo como tengo otros niños, pues bueno, siempre tienes así más contacto, ¿no? con la parroquia, porque ya vienes a muchas más cosas que no solo son, pues a lo mejor la misa o eso, sino que vienes, pues o a lo mejor a alguna reunión o vienes a
pues eso, hablar de cosas de ellos o de la catequesis simplemente, y entonces pues bueno, fundamentalmente por eso. Es una persona muy cercana a la gente y bueno, se hace querer. O Camiño Neocatecumenal é unha institución católica que, segundo os seus estatutos aprobados pola Santa Sé, é un itinerario de formación católica ou fundación de bens espirituais. Foi precisamente nesta parroquia onde naceu este movemento na cidade de Lugo. Pues surge en un barrio de Chábolas de Madrid, en Palomeras. Kiko, un pintor triunfador, porque le habían dado una medalla de Bellas Artes, el Premio Extraordinario de Bellas Artes. Pues en un momento en que no encontraba sentido a su vida, decidió ir a vivir entre los pobres, pero no para enseñarles a nada, no para darles catequesis ni para ayudarles, sino vivir entre ellos para encontrar entre ellos a Jesucristo. Entonces fue a Palomeras, que es un barrio de Chábolas de Madrid, y allí pues descubrió que la gente, él iba con una Biblia y con una guitarra, y descubrió que la gente se acercaba a él, estaban con él, le pedían que les hablara de Jesucristo, y bueno, pues por ahí empezó el tema. Se reunían para celebrar la palabra, o sea, él leía la Biblia y les preguntaba, las catequesis nacían fundamentalmente de manera espontánea: ¿quién es Dios para ti? ¿Para qué vives? ¿Por qué vives? ¿Qué pretendes? A Antonio e a Ángeles, o movemento neocatecumenal lles cambiou a vida, lles acercou a Cristo e lles fixo ser aínda máis felices do que eran. La fe para mí no puede ser de una forma individual, tiene que vivirse en colectivo, en pequeñas comunidades, donde se pueda haber unidad, donde pueda haber amor y compartir los mismos problemas. Vamos a ver, yo tengo una historia. Yo no vengo no soy la típica persona que estuvo siempre en la iglesia, sino que estuve fuera de la iglesia. En un momento en Madrid yo había terminado la carrera y mi vida no tenía sentido. Entonces, pues un día me hablaron de esto y fui a una parroquia, una parroquia de los dominicos, Nuestra Señora del Rosario de Filipinas, en Conde Peñalver, y escuché a Kiko hablar. Entonces me sorprendió lo que decía, me dijo fundamentalmente una cosa, y es que Dios me quería tal como era. Entonces yo descubrí que esto era verdad y me integré en Madrid. Pero como el hombre es como es y yo soy como soy, pues abandoné todo esto cuando me vine a Lugo. En Lugo no había nada, yo intenté abrirlo en Lugo cuando me casé, no fue posible y dejé la iglesia de nuevo. Y como consecuencia del fallecimiento de mi madre y de mi suegra, que acaeció un plazo, en un término de un mes, pues las cosas se ponen, claro, cuando tienes acontecimientos de este tipo las cosas se ponen peor, encuentras menos sentido a tu vida, y entonces se me ocurrió ir a una iglesia. La primera vez que entré en esta iglesia yo me bauticé aquí, me hice la comunión aquí en esta iglesia, y viví siempre a 100 metros de la iglesia. Entonces la primera vez que entré en la iglesia pues vi que estaban anunciando otra vez estas comunidades neocatecumenales. Bueno, pues los catequistas se pusieron contentísimos y dijeron ya tenemos uno, y bueno, pues desde entonces aquí estamos. A pesar de que estaba dentro de la iglesia, pues a mí me ayudó muchísimo porque he descubierto otro Dios que me ama, que me quiere y que me descubrí a mí misma. De todas maneras tengo muy claro que mi matrimonio existe porque el Señor lo ha reconstruido y lo ha reconstruido aquí en el Camino Neocatecumenal. A hospitalidade da Nosa Señora de Lourdes, da diocese de Lugo, é un movemento mariano de seglares da Igrexa Católica que coida especialmente dos enfermos e ten personalidade xurídica propia dentro da Igrexa. Ten como finalidade propagar, difundir e vivir o espírito da mensaxe da Virxe María a Santa Bernardete en Lourdes, baixo as directrices do Magisterio da Igrexa, segundo o espírito evanxélico e a colaboración e participación nos plans pastorais diocesanos. Carmela traballa nesta hospitalidade dende 1991
Este é o movemento mariano máis numeroso da diocese. Bueno, yo también estoy en lo de la Hospitalidad de Lourdes. La Hospitalidad de Lourdes es un movimiento de seglares diocesano. Comenzó en el año 1986. Lo comenzó, quien puso, digamos, la raíz de esto fue don José Lebón, conciliario de la Hospitalidad de Lourdes, sacerdote, evidentemente, y al día de hoy también, pues, canónigo de la Santa Iglesia Catedral Basílica. Él fue el que puso, digamos, de alguna manera los cimientos de esta institución de seglares en el año 1986. Y hasta el día de hoy. Pues mira, empecé de una manera que, en fin, la providencia o lo que sea. Yo tuve una tía pues muy malita en Calde, en el año precisamente 89-90, y bueno, allí había una persona que también colaboraba un poquito ahí y me dijo, pues mira, ¿por qué no vas y tal? Yo como tenía a mi tía, evidentemente no podía porque me debía a ella, pero mi tía falleció, tenía ya una edad, falleció, y entonces pues de nuevo me volvió otra vez a invitar. Y bueno, yo acepté, y yo fui en el año 1990. Y bueno, yo no sé, el Espíritu Santo no debía de tener mucho que hacer en ese momento, porque fuimos en junio y en octubre ya don José Lebón pues, me llamó pidiéndome colaboración. Don Miguel está feliz co camiño que escolleu. O seu é un amor incondicional a Cristo e a Igrexa, unha dedicación íntegra que non entende de horarios nin de tempo. Don Miguel é un home de corazón valente, un home que soubo dende ben pequeno descifrar o camiño que Deus lle estaba a mostrar. Un sacerdote que soubo decir si a Cristo e que o seguirá facendo por sempre xamais. No, como sacerdote e como persona, eu digo moitas veces que eu cheguei ao máximo que podía chegar e non aspiro a nada máis, non? Creo que non me queda moito máis que facer na vida. Creo nunha vida sencilla, tranquila, sin dificultades, e iso no que eu empeño a miña vida, non? En que sea todo como o máis sencillo posible. Quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nós a través do teléfono 981 55 83 46, 981 55 83 46. Tamén pode escribirnos ao correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa.